casi todos os galeguistas da xeración nova naceron aquí nesta rúa da Paz, antes chamado Los Zapateiros, o sea que... Bueno, pois estamos nun entorno privilexiado, casi, non? A carón do lugar onde naceu Vicente Risco. É nun teatro que supoño que Risco falaría aquí algunha vez, porque aquí había concertos, había recitais de Zorrilla, foi unha... Eu xa o recordo como cine popular, non? Pero... Mesmo se cadra para algún míting, incluso, da etapa do Partido Galeguista. Algún míting, seguro. Bueno, lembro de, non sei se precisamente de Risco, pero do Partido Galeguista seguro que sí. Se Galiza é unha nación de feito, debe ter todas as prerrogativas que o dereito lle concede ás nacións. Goberno propio e autónomo que lle permita resolver por si mesma os seus problemas. Lexislación axeitada ao seu modo de ser e ás súas necesidades. Liberdade pro seu desenvolvemento económico. Dereito ao emprego do seu propio idioma e dereito a desenvolver a súa cultura autónoma. Bueno, aquí temos unhas frases que nos mostran o Risco que é como o pai ou fundador, digamos, do nacionalismo político, non? Porque, aínda que Castelao, sobre todo pola obra do exilio, sempre en Galicia se considera a Biblia do galeguismo, pero hai que decir que o autor intelectual do galeguismo, queiras ou non, pois é o Risco do programa político de Galicia e da teoría do nacionalismo galego. Pero, bueno, aí, xa que estamos aquí en Ourense, moi cerca da Praza do Ferro, moi cerca da escalinata de Santa María Madre, que Risco, cando pasaba por aí por a escalinata de Santa María Madre, dicía que se encontraba sempre no patio do Podestá de Padua, non? Este Risco, digamos, esteta, que ten moito que ver coa súa política, porque Risco é un home dunha época, que é a Revolución Conservadora dos anos 30 en Europa, onde a maior parte dos pensadores políticos da súa onda, non? Como Gabriele D'Annunzio en Italia, ou como Adrienne Rochelle en Francia, ou como Ernest Junger en Alemania e tal, realmente confunden a estética ca política. É moi curioso como ese Risco logo acaba con un compromiso férreo ca terra. E acaba con un compromiso férreo ca terra que non é tan, digamos, natural na súa evolución como o que tivo Castelao, non? Eu creo que Castelao chega ao nacionalismo polo anticaciquismo profundo que el sente, previo dunha militancia previa no Partido Conservador, canda seu pai, en Rianxo, e na loita contra biturros, caciques, que afectaban directamente ao seu pensamento político, pero eu creo que Risco chega, como ti dicías, por unha vía estética ao nacionalismo. El cree que o nacionalismo é a moda do seu tempo na política. E moitas veces é certo que se pon sempre a Risco como gran referente teórico do nacionalismo galego, e o é, certamente, pero, sobre todo, eu creo que Risco é o grande referente do que puido ser unha dereita galega, e non acabou sendo. Se existira unha dereita galega como a que había, que nos anos 30 había dous partidos, a dereita galeguista de Risco e o Partido Galeguista de Castelao. Se non houbera, bueno, estamos facendo, digamos, historia ficción, se non houbera guerra civil, eses partidos serían o equivalente do Fine Gael de Michael Collins en Irlanda, que sería o de Risco, e do Fianna Fáil de Valera, que sería do Castelao, é dicir, un partido, os dous católicos, pero un máis católico e outro máis liberal. Máis liberal republicano, sí. E entón, había ese matiz, creo que ao final había entre... E a mí me parece a idea máis importante que Risco nos deixou para repensala e ver que facer con ela. A necesidade de que o galeguismo teña unha expresión plural da súa estrategia política, porque é evidente que se é monolítica vai a seguir sempre xogando nun campo do tabuleiro político. É un pensamento conservador, pero é un pensamento galego que non ten unha opción política actualmente. Sería o pluralismo nacional é fundamental para que exista a nación, porque se hai unha nación que non é plural é que padece algún tipo de doenza, non? Se imaginemos que en Irlanda só tuvera a esquerda ou só tuvera a direita ou tal, pues diríamos que cousa máis rara, non? Ou Portugal, non? Sí, e é certo, Risco sempre agarda unha esperanza, eso vese moi ben na obra de Justo Beramendi, na Vicente Risco no nacionalismo galego, nos dous tomos, que eu creo que é unha obra moi recomendable para coñecer o risco político
vese cando Risco rompe coa Irmandade Nacionalista Galega con respecto ás Irmandades da Fala na súa estrategia política. El ten unha teima que é intentar atraer ao movimento agrario cara ao nacionalismo galego e baixo a consigna do catolicismo. El cree naquela época, eu creo que iso é vital no seu pensamento político, que o catolicismo galego vai ser un elemento motriz e atractivo para o campesiñado galego para sumalo á causa do nacionalismo. Entonces, eu sempre falo, evidentemente, dunha evolución, dunhas etapas vitais en Risco, pero hai un eixo de continuidade que é o seu profundo catolicismo. Eu creo que un home que certamente, en parte, froito do tempo no que vive, ten medo dos cambios, e o catolicismo é como un elemento de estabilidade. Entón, eu creo que esas raiceiras que permanecen na comunidade política como a fe son moi importantes no seu pensamento político. Cando se fala que a gran crítica que se fai a Vicente Risco é o seu culturalismo exagerado. Eu discrepo. Eu creo que é un home cunha fonda vocación política, pero é un home vencido pola política. A súa estrategia non triunfa, non consigue un certo éxito, pero o gran éxito que el consigue, que o logra durante a década dos anos 20, é teorizar o concepto de nación que con moi pouquiños matices até hoxe se mantén case intacto. Non houbo un autor tan meridianamente hexemónico a hora de definir e de etiquetar o que é a nación galega, e non houve aínda outro nome similar capaz de teorizar outra idea diferente da nación. É que é difícil de teorizar outra idea porque Castelao, cando escribo sempre en Galicia e quere facer teorizar a nación, o que fai é coller a teoría da nacionalidade de Stalin, que tamén é organicista. Veis, con eso, efectivamente, é un nacionalista daquel tempo. Logo ten un elemento da terra, que eso sí, non sei se opinas deso, eu creo que o telúrico, o elemento telúrico, sí que o vexo máis que o colle de Maurice Barrés, que é un señor que é un nacionalista francés, ultranacionalista francés, pero que como é de Lorena, non reivindica, por suposto, a Lorena que fala alemán, pero na novela que escribe dos Desarraigados, que influye moito en Risco, o que fala é que a nación non pode ser unha abstracción, non pode ser o estado abstracto, ten que arraigar na terra, nunha paisaxe e tal. E encaixa, ademais, é que ese enfoque francés de ver o nacionalismo, barresiano, e de Morras tamén, a visión política de Charles Morras, encaixa moi ben na socioloxía galega do momento. Por unha razón ou por outra, por a contingencia histórica. A idea de nación que el propón no pensamento e na cultura galega tórnase completamente exitosa. Igual que a súa estrategia política, podemos concluir en eso, estamos de acordo, un fracaso. En parte porque non sabe ler os tempos ou non quere aceptalos. Bueno, ele é antiimperialista directamente. Totalmente. Fala mal do imperialismo ruso, do imperialismo alemán, do imperialismo americano, así que fala que todo o poder imperialista é fosilizante, te convértete nun fósil, petrifícate. Do imperio español tamén no pasado ten unha visión negativísima. É dicir, que en ese aspecto non hai ninguna dúbida. Cando el fala de o rexurdimento da cultura atlántica, da civilización atlántica, eu creo que Risco está enunciando dúas ideas moi importantes, que el non é un crinte no principio da soberanía do Estado. É dicir, no momento no que dice que Galicia clama por o rexurdir da nación, pero non quere un Estado para sí, é dicir, non quere unha soberanía galega, traballa por moitas soberanías que convivan. Ele está formulando unha idea moi cedo de soberanía compartida, de nacións ou de povos de Europa que se articulen e que vivan de maneira libre. Iso é unha idea moi interesante que, evidentemente, non nos pode levar a afirmar en ningún momento que Risco é fascista, porque o fascismo é unha ideoloxía de todo sempre ao servizo do Estado. No, é fascista no sentido italiano, no sentido italiano non, porque, a ver, o Mussolini, primeiro, o fascismo italiano tiña un elemento futurista, por exemplo, os futuristas italianos, unha admiración polo maquinismo, por a velocidade, eso, claro, o Risco é un... Por botar abaixo un mundo e erguer outro novo. Despois, Mussolini é un señor que ven do Partido Socialista, Mussolini era un socialista que se convertiu en nacionalista a raíz precisamente da Primeira Guerra Mundial, cando a Italia non lle deron a parte que reclamaban de Istria, de Yugoslavia, non? Eu creo que Risco simplemente era contrarrevolucionario. O feito de ser elitista facía rexeitar completamente a política das masas. Sí, claro. Eu creo que el cría na necesidade de construir aquí en Galicia, no noso país, unha elite intelectual que dirixira o país, en certa medida. Era un elitista, e un individualista. E eu creo que ten algo en común con Piñeiro, vexo común nos dous, que son escépticos coa idea de que a solución para o futuro en Europa pase polo Estado. El, por exemplo, di Portugal chamalle Galicia ideal, pero realmente o que defende é
o integralismo de Antonio Sardiña, que no fondo é dicirlle aos portugueses, bueno, vide pa aquí que nos juntamos todos. Por suposto, os portugueses que se independizaron dúas veces de España non van a non aceptan a invitación, porque teñen o vicio de independizarse, non? Quizás habría que falar agora de até que punto é actual ou actualizable Risco. Que hai moitas cousas de Risco que sí son actuais, pero por outra parte resulta unha figura incómoda para o galeguismo, porque o galeguismo presenta unha característica excepcional, que é o galeguismo non ten o equivalente de Junts per Catalunya, non ten o equivalente de Alianza Catalana, non ten o equivalente da CUP e da Esquerra Republicana, non ten o equivalente do PNV. Entonces, porque sería Risco incómodo para o PNV? Non, porque os PNVistas o que fan é reivindican a Sabino Arana, por suposto que fan é actualizalo, non aceptan o término racismo, porque que por outra parte... Asumen a historia, que é algo completamente natural. Entonces, en Risco tamén hai que modificar máis cousas, porque Risco non sería incómodo para o galeguismo de dereita se existira ou existise. Non, é dicir... Non, hai matizo, se tiver existido, porque tería evolucionado. Antes ti facías unha matización moi interesante, dicía, se o produto ideolóxico de Risco se expresara nun actor político, nun partido político, tería dado un fin a él, nun partido nacionalista vasco en Galicia. Sobre si, na miña opinión, hoxe, reivindicable Vicente Risco, Risco non é reivindicable. Piñeiro non é reivindicable, incluso Castelao non é reivindicable, pero o pensamento deles sirve de punto de partida para ver como pensamos o país hoxe, o de calquera pensador galego, e máis si é contemporáneo, como é o caso. O interese que pode ter hoxe a figura de Risco é plantearnos algo moi sinxelo, se a estrategia política, para aqueles que sexan nacionalistas, non? Se a estrategia política que tivo o nacionalismo, chamémoslle galeguismo ou particularismo, a reivindicación da personalidade de Galicia, se a súa estrategia política tivo éxito ou se vamos perdendo a historia. Porque iso é unha reflexión que alguén debera de facer. Sobre se o pasado é reivindicable no presente, penso que non. Evidentemente, teño unha concepción moi diferente da política da que tiña Risco, pero son tamén consciente que hai que ir acordo aos tempos, e hai que ler a sociedade no tempo no que vivimos, sexa en sentido conservador ou progresista. Hai que ser capaces de ler a sociedade. Eu creo que o nacionalismo galego ten serios déficits a hora de executar esa estrategia. O nacionalismo galego ten unha cousa que, insisto, que é unha excepción, que é o nacionalismo galego é como se Galicia fose Irlanda e só existise o Sinn Féin, e o resto fosen partidos ingleses. Entón, evidentemente, o Sinn Féin non ten nada que ver con De Valera, nin con Michael Collins, o sea, ainda que nun primeiro momento tal, pero agora é un partido de esquerda, tradicional, como equivalente ao que sei a Francia insumisa e tal, entón non pode ter nada que ver con os señores como Fine Gael, que tuveron prohibido o aborto hasta hai 4 días, en Irlanda, non? Entón, ahora, Risco, pois empataría totalmente con esa... Porque hai que, quen di Risco, di unha ala dereita do galeguismo da época, hai que ter en conta que nas Cortes da República, cando se aproba a Constitución republicana, bueno, os diputados do PNV ausentáronse para non votar unha Constitución laica. Pero é que Otero Pedrallo votou non a Constitución porque era laica. E Castelao abstívose porque era laica. E únicamente a ala esquerda do partido, que era Suárez Picallo, votou a favor da Constitución republicana. Digamos que a orientación ideolóxica mayoritaria do nacionalismo galego, até que aparece a Revolución Marxista dentro do pensamento nacionalista, é o catolicismo. Era o catolicismo. Castelao morre profundamente. O galeguismo da República era de centro-dereita. Hai que ter moito cuidado de intentar restaurar a figura de Risco como unha sorte de elemento contrasistémico ou de populista, porque Risco para mí non é un populista, para mí Risco é un elitista. Sí, eso sí. E iso é o que o separa fundamentalmente da dereita de hoxe en día. Bueno, a ver, hai unha cousa que non ten, por suposto, a dereita de hoxe en día, e a de entón, a Revolución Conservadora, de entón, hai un repertorio de temas que son comuns, claro. O nativismo, unha concepción orgánica biologista da nación... Ahora, cal é a diferencia? É que Risco daba unha batalla cultural, pero daba unha batalla cultural nas alturas. Cando Risco escribe o Mitil Europa,
En Europa era antisemita Erra Pound, que é o escritor de referencia, un montón de xente. Bueno, era antisemita Hitler, pero tamén Stalin, que cando no 48 fai unha campaña contra os xudíos, acusa aos xudíos de ser un disolvente da identidade nacional, poñíase os xudíos a inventar o capitalismo con Rothschild e paradóxicamente, inventar o comunismo con Marx. Entón, eran culpables de todo, non? Eran profundamente materialistas. Materialistas, E sí. Risco, igual que un marxista, era profundamente antimaterialista. Exactamente, pero o Risco di dos xudeus unha cousa tremenda, di son plañideiros, son planteiras, choromican, practican o vitimismo, non? Entón, digo eu, que diría Risco cando no ano 48 se aparece o Estado de Israel, porque os xudeus choromicaron mentre non tuveron exército, pero cando tuveron o exército, xa os 3 días houve unha guerra, derrotaron os exicios, os xordanos, a tiro limpio. Eu estaría convencido de que o Risco de hoxe, como dixeches antes, sería pro-israelí. Totalmente. Bueno, pues a eso vou, que Risco, o Risco de por guerra, se encontrou cun mundo que desmentía, en gran medida, todo o que el pensaba antes. E antibelicista tamén. Bueno, eso sí, claro, ele é, bueno, porque eso Por a súa propia personalidade. Tu falaches antes, ele era un señor que non é precisamente un... molestanlle ademais... Non é a personalización da valentía. Non, molestanlle a figura esta do español, digamos, botado pa diante, non? Dun Camilo José Cela. O macho ibérico. O macho é un tipo que vota por ela e tal. Ele é un señor, claro, non é o contrario, non? E considera todo eso unha vergonza, realmente. Eu penso que sentiría vergoña allea se ve a Trump ou se ve a esta xente ou cando ve a Mussolini xesticular. Sí, un home crítico ca virilidade ibérica, desproporcionada, sen lugar a dúbidas. Eu creo que dese último Risco hai que ter en conta varias cousas para entendelo. Primeiro, é pai de familia. É algo que no caso de Castelao xa non pasa, por desgracia. Seu fillo falecera. Otero Pedrallo tampouco tiña descendencia, como tantos outros galeguistas, pero é que ele é pai de familia, ten fillos. Ele é unha época na que queda completamente, padece un exilio interior. Cobra 2 pesetiñas e media por escribir algún artigo na región, e vai tirando como pode. Mas ele era un home, evidentemente, que tampouco tiña unha situación social de moi adiñeira. Ele era un vencido. A ver, eu coñecín a Carlos Casares, que de rapaz foi á súa tertulia, e tardou un ano en saber que escribía un libro. Porque ele falaba de arte e tal, pero nunca dixo que escribía nada. Entonces, un día o tío encontrou o Casares encontra na librería Tan con un libro, non sei se era a Teoría do Nacionalismo Galego ou outro, e leva e dice, pero este escribiu un libro. E ele dixo, eso son cousas de pecados de mocidade. Pero eu creo que realmente se sentía alleo non só ao contexto español, sino que eu creo que lle extrañaba todo o que pasaba no mundo. Pero é que o único que el reivindica da etapa franquista é o catolicismo. Sí. Todos os elementos que compoñen o Estado de Franco, a ditadura, claro. A él pasa completamente desapercibidos, evidentemente por medo. Claro. Eu non creo que o Risco, persona intelectual, filósofo, que rexeita a virilidade hispánica, o militarismo español, que se adherira a un réxime profundamente baseado neses valores cuartelarios, a España marcial, a nación marcial, militarizada, non? Porque non hai ningún elemento, nin antes nin despois de que inicie a guerra. O acto de adhesión á cruz no seu momento que as autoridades franquistas é un acto de manifestación católica radical, que é no que a cruz de ferro a que el se aferra, como Otero Pedrallo tamén, en certa medida, e como tantos outros. Eu creo que para concluir o que podemos decir é que Risco é un pensador, sobre todo originalmente galego, e iso afasta do franquismo realmente. Afirmar que Franco e Risco poderan ter algo que ver, ou o franquismo con Risco tiñan algo que ver, alén da convicción religiosa, sería moi atrevido e alguén teria que justificalo moito por escrito. E con isto penso, Vieito, que xa falamos todo o que tiñamos que falar, podemos seguir tomando un viño fora, se che parece, e deixamos a esta xente libre, non? Deixamos este escenario maravilloso, tan próximo donde naceu Risco. Bueno, eu viña a ver Tarzán aquí de neno, así que imagínate. Tarzán, pois hoxe viñemos a falar de Risco. Aquí botaban películas de Tarzán, botaban películas de as 3:30, de rapaces, de vaqueiros, del Zorro.